Segredos do arquivo. Hoxe viaxaremos á Vila Vella de Redondela, onde no ano do Señor de 1661 toda a vila estaba alterada por encantos e maldicións. Na Vila Vella de Redondela vivían Benito Francote e Catalina Vázquez, a súa muller, xente que se tiña por honrada, boa cristiá, de boa vida e costumes, temerosos de Deus e dos seus santos. Tiñan un fillo sacerdote e fama de quedos e apartados de facer mal a ningunha persoa. Mais quixo a desventura que Antonio Sánchez, veciño de Santo Estevo de Negros, comenzase a infamar a dita Catalina, chamándoa públicamente bruxa, feiticeira e outras cousas, xurando en falso ante o xuiz que ela facía maleficios. E por tales acusacións foi Catalina presa e metida no cárcere de Redondela, con cadeas. E o seu marido clamou xustiza, dicindo que era inxuriada sen causa, e que Antonio era home que andaba de casa en casa curando con palabras, dicindo aos enfermos que estaban enfeitizados e sinalando a persoas de boa fama para destruílas coa súa malicia. Dice que Antonio se presentou na casa do capitán Andrés Romero, enfermo de gran gravidade, e afirmou que a súa doenza viña dun feitizo que Catalina lle fixera o ano atrás. Mandaron buscala, e posta diante do enfermo e doutras persoas, Antonio sostivo que a súa neta a vira poñer un pouco de manteiga enriba dunha viga, que el, temeroso do seu poder maligno, lanzouna ao lume. Catalina negouno. Mas non quedou aí a cousa. Antonio afirmou coñecer aos enfeitizados por unha penca negra debaixo do ollo dereito e que bendicía con palabras de Deus, do anxo da garda e do Espírito Santo para curar feitizos, aires, corrementos e odropía. Dixo que tal virtude veulle do seu pai defunto e dun abade xa morto e que non tiña libro nin instrumento algún. Catalina, ante semellantes embustes, comezou a alterarse e gritoulle a Antonio que estaba con un pé na sepultura e que o habían de levar aos diaños. Pero Antonio non se amedrentou. Riuse na súa cara e ameazouna con denunciala á Santa Inquisición. Como? Catalina deu voces para que o prendesen e púxose as mans nas illargas e comezou a saltar e a bailar pola habitación, mentres Antonio mandáballe desfacer os feitizos. E Catalina gritáballe: "Cala, home do demo, non digas nada, que se sabe me queimarán no medio deste campo." E seguiu paseándose moi alterada coas mans nas illargas, pedindo un coitelo para matarse. Furiosa e botando saliva pola boca, virouse na súa furia cara Antonio e chamoulle traidor, e que se tivese unha daga habíalle de dar con ela por levantar aquel falso testemunho contra ela. E comezou a pasear e a triscar cos dedos das mans pola dita casa, levantando un pé, cantando e dicindo que andaba vendada como un boi na feira. Pero Antonio sostivo que Catalina facía os feitizos impoñendo as mans nas illargas, collendo un pé cunha man, dando voltas e abrazando a quen quería hechizar, e que nas noites de San Xoán e outras festividades andábase só a deshora da noite polas rúas, revolvéndose nas encrucilladas, coas mans botando pó cara atrás por enriba da súa cabeza, meténdose en partes fedorentas e onde hai estrugas, tendéndose entre elas, todo para proceder no seu mal natural e embustería. Dixo tamén que entraba en casa da xente, collía cousas e que ás veces se colle un pé coa man e dando voltas chámase a orella piollos ata que lle din o que quere saber. Tras tales declaracións, o xuiz mandou que Antonio fose preso e que lle botasen unha vara de grilos nos pés cunha cadea de ferro, sen poder saír sen orde expresa. Mais o promotor fiscal, Antonio de Carballido, considerando que ambos usaban supersticións, encantamentos e outras diabólicas invencións,
mandou prender a Catalina e poñela en prisión con grilos e cepos por usar, segundo el, da arte diabólica, asegurando aos enfermos que estaban enfeitizados e acusándose un a outro de tales maleficios. O abogado de Catalina pediu á Real Audiencia que a liberase e se lle devolvesen os bens embargados. E a Real Audiencia aceptou a súa liberdade, se daba as fianzas adecuadas. E así queda esta causa de feiticerías, embustes e pública infamia, onde uns dinse vos cristiáns e outros mentireiros, e no medio de todo, manteiga en vigas, grilos nos pés e danzas na sala do capitán. Este documento pertence ao Fondo da Real Audiencia de Galicia, pero non é o único custodiado neste arquivo. Na descripción do vídeo deixámoslle as ligazóns a outros documentos similares descritos e con imaxes que poderán vostedes ler e descargar do noso catálogo digital Galiciana.